No alto da Bacariza, o pé do camiño primitivo, comeza o chamado Roteiro Paco Pestana, deseñado pola Asociación de Amigos do Patrimonio de Castroverde en lembranza do escultor. O itinerario descende cara á aldea de Peredo, lugar de nacemento do artista. Varias pezas talladas en madeira por Pestana identifican facilmente a súa casa natal na fachada e na leira que a rodea. A ruta pasa pola igrexa parroquial de Santa María da Frairía, de 3 naves, co cemiterio no adro. Dende aquí, o camiño baixa a Folgueira e pasa polo Pazo de Frairía, un exemplo relevante da arquitectura civil señorial de Castroverde. Ten unha capela caroada na parte posterior con espadana. Dende Folgueira, o sendeiro continúa ao lugar de Marrondo, na parroquia de Covelas, para baixar o Souto, onde atopamos un dos atractivos etnográficos de Castroverde, o muíño do tío Suso, no rego da Fervenza. Outra das visitas ao patrimonio relixioso do municipio que facilita a ruta de Paco Pestana é a igrexa de San Miguel de Covelas. Deixamos atrás Covelas para seguir a marcha ata Castroverde. Antes de entrar na vila, é máis que recomendable facer unha parada na Veiga do Olmo, área de recreo de gran riqueza forestal autóctona, enclavada na reserva da biosfera Terras do Miño, na faldra do Monte Queimado. Un espazo de lecer para gozar da natureza, con piscinas, zona de merenda e pezas esculpidas en pedra e tallas de madeira inspiradas na fauna que o habita. Este espazo natural dista uns 800 metros da capitalidade do municipio, a que accederemos polo campo da feira entre os pendellos de pedra, testemuño da arquitectura popular galega. Dende este conxunto patrimonial en uso, chegaremos á Praza do Concello, o centro da vila, coa popular Fonte dos Nenos e a igrexa de Santiago Apóstolo, lugar de paso dos peregrinos que fan o camiño primitivo a Compostela.